que dicir unha cousa, que os problemas que temos todos sempre son menos problemas cando se conta con vos amigos. E a historia do noso seguinte protagonista é a dun ourensán que superou unha depresión apoiándose no calor da amizade. Presento vos a Juan, ímolo coñecer. Que tal, Juan, como estás? Todo ben, amigo? Todo en orden? Ponte por aquí, toma aí asento, ponte ao lado de Quique, Juan que chega dendo Ourense. Como estás, Juan? Todo ben? Sí, todo ben. Sí, señor, ourensán. Ti eras de Monte de Ramo, non? Sí. Dixeron. Dun puebliño ali cerca. Hai boa carne en Monte de Ramo, ali. Ai, por suposto que sí. Festa da carne tamén está ali a... Como se chama? Non é o mosteiro, pero é unha iglesia moi chula ali, románica, non? É o mosteiro. É o mosteiro. O mosteiro, sí. Máis chulo que a pana ali, que teño estado en Monte de Ramo. Seguro que tes estado en Monte de Ramo? Teño estado, de verdad. Seguro. Vamos. De feito, había un bar en Ourense fai moitos anos... Que hai no medio da plaza. Que pechou... Home, non sei, ten ali o chollo que che digo eu, como mosteiro e tal, que había unha parte que está restaurada, pero aí a festa da carne, que non sei cando a fan tamén tiño ido aí. Non me poñes... E ten un vídeo dural Monte de Ramo. Non veñas a xogar porque leva a alambre, que os reinas todas, E máis che digo, no bar Monte de Ramo, que xa está pechado, en Ourense tamén pasei moitas horas, eu. Ah, eso sí, sí. Tamén, que era duns de Monte de Ramo. Sí. Se non o sabías ti, do Jorge e do Manolo. Sí, pai e sí, fillo. sí, sí. Parece que é broma, pero non, pero sí, non é que sí. Que a xente pensa que me estás vacilando, pero non. Teño aí base e o tres. O caso de Juan é unha historia que creo que pode ser moi inspiradora para moita xente. Sí, eu creo que sí. Para moita xente, porque eu creo que todos máis ou menos... Eu, de feito, lín un dato outro día que unha de cada 4 personas, todos que estamos aquí, nun momento da nosa vida, cando menos, íbamos pasar por unha depresión ou por un proceso moi similar. E ti tamén se tocou no seu día sufrir unha depresión a raíz dun accidente, non? Un accidente, sí. Como foi ese accidente? Pois caín da moto. Na moto? Caín da moto e fome estampar contra un vallado da carretera e rompín as pernas. E perdín unha. Perdiches unha perna? Que a complicación que tuve da operación e tal, bueno, ao final perdín unha perna. Tes unha prótese, entendo, na... Tiño unha prótese, sí. A raíz de aí, pois, veuseme todo encima, porque eso é... Eso non sabe o que é hasta que non pasa. Hasta que pasas por eso. Claro, aparte, no momento, ti logo do accidente, non sei se tes a consciencia, se... Sí, eu estaba perfectamente. Estabas conscientemente en todo momento. Eu caín, cerrouse a dirección, me fun de lado, e vou-me estampar aí, e ali me fun estampar contra os ferros aquiles. Non me pasou nada, de rodillas para baixo non tiña nada. Nada, nin sangre, nin nada. Pero romperon as tibias, unha delas rompeu unha arteria, e tuve unha hemorragia interna. Estuve tirado na carretera 58 minutos, cos compañeros ali, que non me... A ambulancia que non me quixo tocar, para nada. E digo, morro aquí e non me levantan aquí do sitio. Momentos duros. A moto para min foi todo, e non se vamos a ir da moto, porque anduve en 34 anos nela. E, bueno, a partir de aí, pois, un calvario todo. Un calvario. Un calvario. Cando te ves unha persona que andaba na bicicleta, ou a montaña, na bici, era moi activo, e te ves como un saco de patatas, como viví na residencia colgada dunha grúa. Dixen, se me deixarades morrer ali, xa acababa dunha vez. Claro, hai momentos nos que, sobre todo, o que dis ti, cando és unha persona que che gusta facer actividades, que che gusta o deporte... Facía de todo, andaba na moto, na bicicleta... Esa limitación, hai por un momento no que, claro... Non, dixen, isto acabouse todo. Non ves nada a posteriori. Isto acabouse. Pero hai vida a posteriori, e te comprobáchelo logo, non? Claro que sí. Aí, isto é como cando che fallece un ser querido, non? Hai que levar o duelo, unha vez que pasa eso, pois, teste que ir repoñendo, porque non che queda outra. A vida sigue e non che queda outra. Apoio da familia, apoio dos amigos, bueno, pois tratas de... É que é o que che vou dicir, ti tes unha muller, tes fillos, como viviron ese proceso, como foi ese apoio... Teño 2 fillas, pois total. Eu creo que onde a min se faguían o valiente, aunque chorasen despois, sabes, pero diante de min aquilo non me ve a pena, nin me ve nada. Eu era todo negativo, veña psiquiatra, veña psicólogo, veña outro. Contarlle ali a película, aquí, home, ali... E ao final a terapia estaba na casa, porque, claro, na casa fanta entrar en razón.
Eu creo que eso pasa en moitas familias, cando hai un trance así duro, polo que sexa, por unha enfermidade ou por un proceso vital, polo que sexa, pero creo que logo a xente sempre sale moito máis fortalecida. Inda que hai que facer esos exercicios de igual non amosar debilidades diante da persoa que está sufrindo, e como un pouco un sufrimento que vamos todos como agochando, pero sabemos que está todo latente, non? Pero logo, ao fin e ao cabo, cando un sale, cando ve a luz a través do túnel, creo que todo sale moito máis reforzado, e seguramente se hai alguén véndonos que este por un proceso similar, non sei o que lle podemos decir, pero que sempre hai luz, que sempre hai vida, que teñen esperanza. Sempre hai esperanza, e hai que ter, o sea, o duelo hai que levalo, non? Tens que pasalo. Pero despois necesitas tamén algo apoio, sabes? O apoio meu, por exemplo, da familia foi moi grande, moi grande. É o total, porque están, ao final, a muller e as fillas están as 24 horas contigo ali. Se tens un día un beixón, pois elas se encargan de subirte para arriba e tal. Sí, señor. Aí houve dous apoios importantes, a familia vai por un lado, por suposto. A familia. Pero logo tamén creo que houve outro plus aí que te axudou a levantar... Os amigos. Os amigos, non? Os amigos que andábamos en moto, pois, olha, xa ves, algún xa vendeu a moto, xa non quixo máis nada dela, outros siguen andando, pero estamos aí sempre, cando hai unha xuntanza, calquera cousa, aí estamos. E como cambiou a túa vida esa agrupación musical, eses amigos, a agrupación musical, os do Fuelle? Eso foi outra anécdota. Eso foi algo chave na túa recuperación? Eso foi outra anécdota. Que papel xogaron aí? Eso foi unha cousa, bueno, moi bonita. Eu tiña un compañeiro que andaba comigo na moto e díceme un día, que faz? Tú que faz agora na casa? Que faga? Aburrirme? Que vou facer na casa? Non podes traballar, non? E díceme, que vou non te apuntar á escola de música? Non me fastidia a escola de música, eu... Os meus anos como que vou fazer a escola de música? Tarde cachondeo, dice, que fago eu? E fuches ao final, non? Fago eu. Bueno, habíamos dúas parexas ali, empezamos en debate, aquilo xa se arreglou aquela mesma tarde, porque este levantou o teléfono e xa falou co director da escola. Xa te anotou directamente? O Juanito xa tiña a chave, entendes? E xa non pude enfatar a cita, dice, o lunes tens que estar ali. Bueno, que sempre vou ter así actividades nas que apoiarse, facelas con amigos. E digo, madre mía, irei, non irei, un pouco acojonado ali e tal, vou ser o ridículo ali de todos e tal. E como foi? Bueno, foi a leche. Aí sí, pasáchelo ben? Bueno, foi a leche, sí. Sí, cheguei onde o director, do Tito, díceme, isto está chupado. E para que, dice, as notas de música só son 7, tampouco son tantas. Mal será. Do, re, mi, fa, sol, o clásico... Madre mía, onde me quererá meter este. É que instrumento che gusta. Gústame todo, pero o acordeón encántame. Acordeón? Acordeón encántame. Pero iso vai ser moi difícil. Que va, iso é chupame. Tinha un acordeón pequeno deste, xa me meteu aquí encima. Xo levache no peito e no puxo isto e tal. Ten un fuelle aquí e tal, aquí ten uns acordes, aquí ten outros. Bueno. E colliche a agülla de maneira rápido e o... No, que va. Bueno, ese sempre costa un pouquinho, non? Pero tú crees que sea fácil. Ao final o acordeón non foi o que triunfou? Sí, claro que triunfou. Bueno, por eso. Claro que triunfou, pero non vais pensar tú que... Leva o seu traballo, como todo, hai que practicar e... darlle xeito. Perdoade un momentiño que vos moleste, porque estades falando. Adiós. Non te digo nós, conta aquí con... Hola, que tal? Hola. Digo con Quique. É que xusto vos estaba escoitando falar dos amigos e tal e cual, é que eu teño unha proba que quero que vexades, porque son os Fonsis galegos. Os do Fuelle? Os Fonsis galegos, xa teño a proba gráfica. Mirade. A ver. Velo aí. Sí, home, claro que vexo. O despaciño. Despaciños do Fuelle, vemos aí. Do Fuelle, sí. É o Castelo de Maceda, non? Castelo de Maceda, sí. O Castelo de Maceda, vale. É que isto do despaciño, dos do Fuelle, aparte de tocar, porque isto parece como así como un videoclip, non? Sí, algo parecido, sí. Algo parecido. Pois ten bastante chollo aí, Mira. Bueno, isto empezamos de nada, mira, aí xa... O importante que a mí xa me ganou é que mentre se traballa hai comida, que iso é moi importante. Hai xamón e hai queixo, que no, aí, sí. Comida... Iso é fundamental. Fonsi pasea, pero nós comemos. A versión galega é comendo. Aparte, tú hastes un feixe de visitas, non sei se... Sí, por arriba de 10.000 visitas en YouTube e tal. Sí.
Está ben, ben. E esos son todos os do Fuelle, supoño, aí, toda Sí, a agrupación, non? Somos uns 40 que nunca nos sentamos todos, pero... Sobre pero 40 sí. amigos aí. Sí, 40 amigos que... E vese que mal non o pasades, que... Non nos pasamos mal, non. Non nos procuramos pasalo ben. E que aparte sendo 40, pois cando un non está de santo, está de aniversario... Efectivamente. Ou uns van os 30 anos de casado, sempre habrá un motivo para fazer unha churrascada ou algo así. Que ese director que, para poñer a 40 personas de acuerdo, o traballo que leva. Sí, señor. Vale, pois un aplauso para o director e por os do Fuelle, que quedou moi xeitosiño aí o videoclip. Podemos dar un aplausiño, se queredes, aí ao Fuelle, claro que sí. Moi bonito o videoclip, pero sabes o que é máis bonito? Notar cercos amigos, date a volta. Quen son estes? Quen son estes? Un aplauso para eles, home. Me cago en que. Saudánimos aí. Sorpresa para Juan, que non contaba con ela. Amigos, Ai, oye, fenómeno. Graciña, Rocío. Nada, hombre. Saudadevos entre vós, non lle roubemos o sitio aquí. Aquí, que chegou de primeiro, e nós, Juan. Vamos pro sofá. Juan, vente comigo. Tráenos para o sofá e presentamos, que ainda non os coñezo. Vide para aquí comigo, vamos, chicos. Vamos para acá todos, veña. Vide pronto a min. Tomada aí asento, poñedevos aí comigo con Rocío. Sí, sentade por aí. E dirás onde me poño. Isto como na vosa Onde me casa, poño? sentaivos. Como a vos queira. Mira, vente por aquí, tía a miña beira. Que vou quedar Aquí un ponse Juan. Se vos dá igual. Perdonade que non vos tal? coñeza, pero dime ti quen son estes tres. Mira, Coméntamo. Alberto e Teriño. Un fenómeno. Un fenómeno. Benito Benito, e Manuel Lozano. Manuel, Alberto, Manuel e Benito. El no, el Lozano. Lozano. Son Manuel Mira, Lozano. Manuel Lozano é Actor, Quil. actor. Chamante Lozano. Sí. Sí, Vale, Lozano. para que me quede claro. Lozano, Benito. É que tamén Manolo e Benito xuntos parecía de cachondeo. Ah, a verdade. E foi que lle cuadrou, non? No fue. Manolo e Benito son os de Gotel. Non sei, non, por eso. Oye, pero xe vimos aquí a falar deste señor, de Juan. Juan non sabía que viñan, non? Non No, tiñas no, ni idea, este non? fillaste unha encerrona. Este fillaste unha encerrona. Este fillaste unha encerrona. Faladenos un pouco de Juan, como... Que non viña nadie, que non Como é viña... Juan? Ai, Juan é un Un fenómeno. gran compañeiro, un compañeiro que está sempre na punta da lanza, colaborando, participando e loitando por o que é o grupo. Que hai poucas personas que se dediquen a loitar polo grupo, facer o mellor polo grupo, e el é un home dos que nunca falta un ensaio, dun home que sempre está aí na punta da lanza, tanto na coral, Albricias, como no Fuelle. Fai grupo e integras aí, implícase. Exactamente. Ya, sí, ya Tamén vai. nos contaste, Alberto. A ver, ele é o timón, un dos timóns do Fuelle, porque aparte é un exemplo a seguir, nunca se queixa despois de pasar todo o que pasou. Penso que eso xa é un revulsivo que agora nunca o queixar. Mira que fomos unha vez a Portugal a sexta-feira o autobús tuvo que quedar ala baixo, costa. Eu iba pensando, Juan, subindo por aquí, nimú. Vas a onde vayas, nunca hai queixa, nunca hai problema. El agora vive a vida positivamente. A música cambiou, non? Eu digo sempre que unha persoa que canta salta e baila cando fa as presentacións do Fuelle nunca está triste. E el conseguiu encaixar esa frase e aí está, que a música é a súa vida. Pues pareceme unha lección para aprender todos e para notar realmente. Dá gusto vervos así, dá gusto que despois dun trance duro, como foi do que falamos antes, que a xente vexa que sempre hai unha saída, que sempre hai un motivo polo que sorrir, polo que bailar, polo que cantar, e espero que o teu caso, Juan, que inspire a moita xente xa na casa, que lle axude a sair de algún bache no que poidan estar metidos. Eso espero, sí. Temos outro compañeiro que pasou este verán un bache, e Tato, e tamén está aí copiando, penso que o exemplo de Juan. Está aí a tope. Mandamos unha apertiña grande aí a Tato, e por esa aperta que se den por abrazados e apretados toda a xente que estea nalgún trance similar. Tato, que vaya moi ben, amigos, os do Fuelle. Un placer que estéis aquí, de corazón. Sí. Aplausiño para eles, de corazón. Moi ben. E que me acaban de informar, teño que ir para lá. Non, teño que ir para lá porque... Quique,